Estamos con Alexandre Esteves, presidente da entidade local menor de Vilasobroso. Para empezar e para, bueno, desvelar un pouco a miña curiosidade e seguramente a curiosidade de moita outra xente, que é unha entidade local menor? Pois unha entidade local menor é o goberno dunha parroquia. Basicamente, do mesmo xeito que un concello é o goberno do municipio, ou que a Xunta e o goberno de Galiza, pois a entidade local menor é o goberno da parroquia, basicamente. E de cando ven este tipo de organización local ou parroquial? Pois a maioría das entidades locais menores, que van ser agora centenarias, bueno, falo da maioría, só somos 9 en Galiza. En realidad hai 8 na provincia de Pontevedra, unha no concello de Leiro, en Ourense. Pois a nosa vai facer 100 anos, dentro de nada. Algunhas son algo máis recientes e responden un pouquiño á iniciativa e á vontade individual que tiveron pois os dirixentes ou as persoas máis importantes daquela época en cada parroquia. Porque non se fixo de forma extensiva, así como na provincia de León ou as freguesías portuguesas, onde todas as parroquias católicas teñen a súa contrapartida freguesía, organización administrativa pública. En Galiza non, en Galiza solo esas 9 que foron quen de defender os seus dereitos parroquiais se constituíron. Cal é a defensa deses intereses parroquiais que puderon levar a esa veciñanza a la creación de unha entidade local menor? Probablemente cada entidade local menor tería a súa propia historia, non? Sin ser entidade local, un exemplo moi significativo é o noso veciño concello de Balneario, que fai 100 anos era un barrio de Mondariz, era o barrio de Troncoso, e o feito de que unha persoa moi importante, un persoeiro, peinador, estivese relacionado co descubrimento de augas mediciñais, as famosas augas de Mondariz, implica que o valor dese territorio no que está ese barrio pois é maior. E un pouquiño tira e afrouxa por ver quen ten ou quen quere ter a capacidade sobre ese recurso, pois fai que Peinador consiga, con súas influencias políticas no Estado, daquela Primo de Rivera, pasar de ser un barrio a ser unha entidade local menor e incluso as influencias debían ser moi importantes a convertirse nun concello. Do mesmo xeito, en Vilasobroso contábamos con persoeiros moi importantes. Alejo Carrera era un deles, foi tamén impulsor do Casino, que é a asociación de veciños máis importante que temos en Vilasobroso, ou Benito Candeira. Hai outros persoeiros e probablemente os recursos económicos que conseguiron, algúns deles en Portugal, e a influencia, pois permitiu que conseguisen de ser simplemente unha parroquia, pasásemos a ter ese recoñecemento administrativo. E cales son as características da entidade local menor de Vilasobroso no tocante a cantidad de habitantes, superficie? Somos 300 e pico habitantes censados. Agora é certo que Vilasobroso é unha parroquia moi atractiva todavía e pasa a outras moitas parroquias tamén. En verán hai un retorno importantísimo de veciños que viven en Vigo, incluso en Madrid, pero sobre todo nas áreas metropolitanas cercanas, incluso tamén en Pontareas, veciños que aproveitan o verán para voltar a casa e disfrutar do entorno rural, que ademais é un entorno maravilloso, que podemos chegar a ter picos de 500 habitantes, pero censados oficialmente no censo do Concello 320. Como está organizada? Pois de forma moi similar a dun concello, escalando absolutamente todo. De partida, a lei de base de réxime local, é dicir, a mesma lei que regula as diputacións ou que regula a Xunta de Galiza ou outros gobernos autonómicos,
regula os concellos e tamén ten os seus capítulos para as entidades locais. Neses capítulos fala das competencias que ten o alcalde, que son basicamente as mesmas competencias que pode ter un alcalde nun concello, e das competencias que ten a entidade en sí, que son o cuidado, todo o que ten que ver coa auga, lavadoiros, traídas, o cuidado do seu patrimonio. Falábamos antes das hectáreas de monte, temos en torno a 50 hectáreas de monte, pois a xestión dese monte e o patrimonio como, por exemplo, o noso colexo, ou un colexo que estivo cedido á Xunta e agora recuperamos, pois que un dos patrimonios máis importantes. Iba a preguntar casualmente a sostenibilidade, ¿no?, de unha entidade destas características, en que se basa? Eso está perfectamente estipulado na lei, unha lei estatal, e despois a Xunta ten a súa copia ou a súa versión autonómica. Temos dereito ao 25% dos ingresos que a parroquia fai no concello. Basicamente, por resumilo e sin entrar en detalles, o que pagamos de catastro das casas e o imposto dos vehículos. Algo de explotación forestal? Hai explotación forestal. Tamén é unha dificultade porque, a diferencia das comunidades de montes que tamén se consolidaron por todo o país e sobre todo na provincia de Pontevedra, a Xunta de Galiza non nos dá as subvencións para xestionar o monte, é dicir, agora mesmo acaban de sair unhas subvencións moi importantes para restaurar ou reforestar montes que arderon fai desde o 2016. Por desgracia, nós estaríamos aí incluídos se tivésemos comunidade de montes, pero non temos ese financiamento. Pero sí, esas 50 hectáreas de monte das que somos propietarios temos que poñelas a funcionar. Unha boa administración do monte a medio prazo podería ter recursos de 10.000 euros, sin ser moi optimistas, anuais. Hoxe en día non os dá e hai que poñer o monte a funcionar. E a nosa responsabilidade é unha das prioridades que temos, quizáis non nesta legislatura, porque xa queda pouco tempo para leválo a cabo e os recursos son escasos, pero sen dúbida, se este proxecto e os veciños confían nese proxecto e se dispoñemos da forza e do tempo necesarios, pois intentaremos leválo a cabo nos vindeiros anos. Sendo unha entidade institucional tan pegada á base social, quería che preguntar o tema da participación da veciñanza en esta entidade, ¿no? O sea, como a democracia participativa ten registros particulares en este tipo de sociedades ou de entidades. A participación non pode ser só dar as túas ideas, a participación debería ser, como foi históricamente, pois activamente traballar, non? Hai en algúns ámbitos que se acontece, porque tamén se hereda históricamente, como poder ser a recuperación das levadas, non? Cada vez que chega o verán, os veciños, algúns veciños, os comprometidos ou os que teñen veigas para regar, se organizan e desbrozan, limpan as canaletas, o sea, asegúranse de que esa auga que leva tropecentos anos circulando por esos cangles o siga facendo. Esa iniciativa particular, en realidad colectiva, pero concreta, debería ser un pelín máis extensiva, non? Teríamos que recuperar unhas tradicións que son moi galegas, ademais, a participación colectiva. De falar da riqueza patrimonial, paisaxística que hai ali en Vilasobroso e na contorna de Mondariz. Eu creo que recursos, acabas de dicilo, ¿no? A nivel patrimonio, a nivel paisaxístico, incluso recursos propios, é dicir, falábamos antes de poñer a funcionar o monte, ti miras unha foto aérea de Vilasobroso fai 70 anos, esas famosas fotos aéreas que fixera o goberno norteamericano, e non había bosque, eran todo veigas a funcionar, producían millo, trigo, o que fose, estaban funcionando e producían alimentos.
E unha reflexión moi importante, porque se fai 70 anos, coa tecnoloxía que se manexaba daquela, éramos capaces de alimentar a 500 persoas, hoxe, despois dunha revolución tecnolóxica e industrial brutais, deberíamos ser capaces de alimentar co mesmo traballo 10 veces máis. En cambio, Vilasobroso perde poboación. Igual que Vilasobroso, case todas as parroquias da contorno. Se fai 70 anos éramos capaces de xestionar a 400 personas e ser sostibles, hoxe en día, por suposto, deberíamos facelo. E temos os recursos, non Vilasobroso, que ademais contamos con un castelo precioso. Agora venme á cabeza, por exemplo, a experiencia da comunidade de Montes de Couso, en Gondomar, que están facendo unha experiencia de, bueno, de reforestación, de explotación do espacio natural a través da explotación de setas, cogumelos, froitos así de moita calidade, e parece ser que ese proxecto vai adiante de maneira exitosa, ¿no? Eu penso que esa pode ser tal vez unha liña para unha entidade como a vosa. Temos moitos cumios, non? De feito, nós subimos a Landín e podes observar case todo Mondariz e decátaste de que, aínda coa cantidade de núcleos rurais, que son moitos barrios, a cantidade de madeira, a cantidade de espacios verdes, a cantidade de recursos é enorme. Quizáis hai que defender a natureza, e a natureza hai que defendela aproveitándose tamén dela. Non é certo que pode ser un discurso un pelín... haberá quen estea en contra, pero a natureza non debe ser un espacio no que sacarse fotos o fin de semana, non? A natureza é un recurso que hai que aproveitar de forma sostible. De feito, canto menos aproveitemos os nosos recursos, máis abandonado estará o monte, máis, por exemplo, eucaliptos haberá, e menos fotos poderá sacar en fin de semana. E hai que, iso, é recuperar os valores que casi se están perdendo. Pola miña parte, dou por rematada esta primeira conversa sobre a entidade local menor de Vilasobroso, así que nada, seguimos en próximas conversas. Pois moitas grazas por convidarnos, por estar aquí falando con vos, e nada, a total disposición para as vindeiras se veñen. Moitas grazas. Moi ben, ata logo.